A da Academia Galega é unha das voces que chama por un gran pacto de país arredor da lingua. Que postura defende a Academia e que propostas lanza de cara a ese diálogo? Despexamos preguntas co presidente da Academia Galega, Vítor Freixanes. Sempre hai posibilidades de acordo se as partes queren, porque para que exista un acordo ten que haber unha vontade de querer chegar a un acordo, non? Pero o feito de que poidamos estar falando de algo que a Academia, moitos académicos, eu persoalmente veño defendendo dende hai moitos anos, que a lingua é un patrimonio común e ten que haber un espazo de encontro alrededor dese patrimonio. A lingua é algo demasiado serio como para poñelo a unha votación de 4 contra 1, 3 contra 2, non, é un problema é un símbolo de Galicia e, por tanto, debe haber unha política de unanimidades. Ten que haber tamén unha posición negociadora que diga, bueno, eu estou disposto a ceder determinados maximalismos para gañar avances que eu creo que serán moi positivos. Porque hoxe por hoxe o que temos que saber é que ese plan de normalización está... Bueno, realmente non se aplicou, nunca se aplicou realmente. É dicir, eso é un reproche que lle podemos facer á administración. E a lei de normalización lingüística, bueno, pois ten 40 anos. É dicir, bueno, estas cousas, sentarse a falar diso, sentarse a reflexionar sobre que se fixo e que non se fixo, que se fixo ben e que non se fixo ben, que podemos facer mellor e, sobre todo, que foi un pouco a miña intervención o Día das Letras Galegas, que a realidade cambiou. É dicir, hoxe as novas tecnoloxías, a globalización, a importancia das redes sociais e da comunicación e da tecnoloxía da comunicación en todos os ámbitos, os procesos de socialización, os hábitos de consumo da poboación, sobre todo na poboación nova, son cousas que hai que valorar e que a Academia ademais estudiou. Porque a Academia, por exemplo, cando fai todos eses traballos de campo de sociolingüística, sabendo ou preguntando que está pasando nos colexios, que está pasando nas familias, como se perde ou non se perde o galego na transmisión xeracional, que pasa nas escolas, dentro e fora das aulas, nos recreos, por exemplo, cando a Academia fai eses estudos e leva polo menos 10 anos traballando niso, moi en serio, é para saber e para ter datos sobre os que opinar, porque sempre a veces se nos di é que vos, claro, como estades no galeguismo, ideoloxizades a cuestión. Non, nós o que temos é que traballar cos datos que recollemos de campo. E a partir de aí, a realidade é estamos perdendo falantes, estamos tendo problemas no que son as novas xeracións, os pequeniños e pequeniñas que ás veces chegan falando galego á escola e o perden na escola, nos procesos de socialización da escola, e temos que afrontarnos a esa realidade que é a globalización e as novas tecnoloxías, que é unha realidade histórica que non ten marcha atrás e, por tanto, a lingua galega que viviu históricamente, que ten máis que ten miles de anos de historia, máis de 1000 anos de historia, pois ten que ser capaz de facerlle frente a esa nova realidade social e histórica. O decreto de plurilingüismo foi un fracaso. Xa se vía vir, pero a realidade demostra que foi un fracaso. E dende a propia o Partido Popular que nos goberna recoñecen que foi un fracaso, inda que non o digan. Pero eu creo que o mellor que podemos facer con ese decreto é superalo, porque está superado. Dende o poder deberían facer, na miña opinión, un xesto que sería decir, bueno, pois non sei se a palabra é derrogalo, suprimilo, eliminalo,
ou guindalo pola fiestra, non o sei. Pero, decir, bueno, señores, vamos a falar dunha nova disposición legal que contemple a realidade da lingua galega na escola. O problema da lingua galega non é só a escola, pero hai que abordar ese tema, e hai que abordarlo dende unha nova mirada, escoitando os profesionais, escoitando os profesores e profesoras que traballan nese tema, e contemplando, ademais, os estudos de campo que se fixeron, non só o da Real Academia Galega, tamén o Consello da Cultura Galega, da Sección de Sociolingüística traballou nese ámbito, as universidades nos seus distintos departamentos traballaron nese ámbito, o Instituto da Lingua Galega, é dicir, hai moitos datos para poder opinar, incluído o Instituto Nacional de Estadística. Centrar o tema na escola creo que é meter o galego nun gueto. Na escola hai que traballar, cuidado. É moi importante a escola, pero non é suficiente. A lingua e a realidade social xa non se determina na escola, determínase nas familias, determínase na escola, determínase nos medios de comunicación de masas, na tecnoloxía da comunicación que está moito máis alá dos medios tradicionais, ou sea, a comunicación xa é un fenómeno global e tecnolóxico, de revolución tecnolóxica que hai que afrontar, e determinarse na administración, nas administracións. Que está pasando co galego na Igrexa? Que está pasando co galego na administración pública? Que está pasando co galego cos profesionais, funcionarios que, bueno, que non acaban de entender que a lingua galega é algo que os cidadáns temos dereito a recibir e a exixir. Que está pasando co galego na xustiza, por exemplo? Que está pasando co galego nas empresas? Que está pasando co galego na publicidade? Que está pasando co galego nos equipos de fútbol e nas sociedades deportivas que tanto mobilizan? Algo se ten avanzado. Pero aí onde hai que afrontar unha política lingüística que ten que ser, ademais, conciliadora. Non podemos impoñerlle a lingua a ninguén, pero temos que crear espazos para que a xente veña a nós e convertir a lingua nunha festa, nunha alegría e nunha celebración. Creo que a iniciativa, entendo que debe ser do goberno e a iniciativa de ser dos partidos políticos. En primeiro lugar, teñen que sentarse os partidos, que son os que teñen a representación da soberanía nacional. Eso é o primeiro. Nós non podemos sustituir nunca os partidos. Somos institucións que damos unha opinión, traballamos unha realidade e ofrecemos os datos sobre esa realidade a partir dese traballo. A Academia, no seu día, o Día das Letras Galegas, ofreceuse formalmente a participar nese debate cas opinións e os datos e as posicións que teña. Pero, bueno, pois están outras institucións, non? E incluso institucións de carácter civil que teñen moito que dicir. Se pode crear unha comisión plural e cualificada que faga un traballo de campo para recoller opinións do conxunto da sociedade e poder elaborar unha proposta. Eso podría ser unha vía. Pero, repito, esta é unha iniciativa das forzas políticas. A lingua galega hoxe ten un problema de perda de falantes e de consciencia maior de falantes. Explícome. Perda de falantes por qué? Porque, bueno, a poboación rural está perdéndose, está modificándose, o crecemento das cidades, os modelos rurais desaparecen. A xente maior que tiña a lingua primeira, o galego, pois vai desaparecendo, esmorece, e as novas xeracións son outra cousa. Eso por unha banda. Pero ao mesmo tempo, o que se produce é unha toma de consciencia clara de moitos sectores da mocidade que si usan o galego cunha consciencia e unha firmeza e unha capacidade de creación que non tiñan de ningunha maneira antes. Eu xa me fixen maior, xa teño máis de 70 anos, por tanto, podo falar de como era a miña infancia e a miña mocidade. E que papel tiña o galego aí?
Pois eran os mariñeiros do Lérez e cantaron en galego despois de cear ou nas tabernas. E punto. Non había máis. E nunha cidade como Pontevedra, que foi onde me criei, unha cultura urbana, non son un neno da aldea, non son un balbino, pois a lingua galega pois era unha lingua que, bueno, estaba aí, non molestaba, mentres non entrase nos territorios do recoñecemento social. Agora está nos territorios de recoñecemento social, pero ten esa crise de crecemento da que falaba eu antes, e temos que darlle un tratamento, un espazo adecuado. Nesa realidade de dous idiomas que vivimos, a lingua galega é a máis fraca e a máis débil. Por lo tanto, é a que necesita unha política de apoio e de estímulo que a equilibre e que lle permita superar ese medrío. E iso sí é moi importante telo en conta. Non é quero dicir, bueno, no, que aquí, como é unha sociedade bilingüe, que quen é a corra que se las apañe, que dirían en castelán. Non, non, non. Ten que haber unha política positiva de apoio á parte máis fraca. E a parte máis fraca aínda é o galego. Dende a perspectiva da sociedade, eu creo que hai unha disposición moi positiva a prol da lingua. Iso está aí. E os estudos todos falan de que, cando lle preguntas a sociedade galega polo seu idioma, a sociedade galega é toda positiva a favor do idioma. Depois, a práctica social da lingua é outra historia, porque depende un pouco de que contexto se realiza, etc. E onde hai que actuar sobre eses contextos. E despois, a posición das forzas políticas, bueno, pois verémoslo agora. A min o feito de que, bueno, o conselleiro de Cultura fale de que hai que sentarse a falar, bueno, a mí xa me parece moi positivo. Depois, cada quen sentarse a falar, non quer decir que todos pensemos igual, pero xa me parece moi positivo, cousa que non ocorría ata agora. A Academia parte dunha base. A soberanía nacional está no Parlamento e, por lo tanto, son as forzas políticas no Parlamento as que teñen que poñerse de acordo. E en cuestións como os símbolos de Galicia ou a lingua, que é outro símbolo de Galicia, eu creo que ten que haber posicións de unanimidade, ten que haber posicións de consenso, ten que haber posicións posibles de avance, sabendo que, repito o que dixe moitas veces, que todo mundo, cando creas un espazo de consenso, todo mundo ten que ceder algo para gañar moito. Eu creo que neste encontro que podría formularse sobre a revisión e a actualización, digámoslo así, do plan de normalización para a súa aplicación, deberían formularse de tal maneira que todo o mundo poida vender a grandeza de participar nel, que non haxa vencedores nin vencidos, que non haxa aquelo de dicir, bueno, ves, ala, impúseche a miña proposta e ti apandaches. Non, ten que haber unha fórmula do todo o mundo ten que sair convencido, ou polo menos vender a moto de que todos fomos capaces de construir un proxecto común para o noso idioma. Esa sería a forza dun novo acordo. O portugués é un irmán e debería ser un aliado e un punto forte para o galego. E, ademais, é un punto forte para o galego. E hai unha proposta que é o plan Paz Andrade, que eu creo que habería que teríamos que aplicalo, porque a veces somos especialistas en aprobar as cousas e despois quedan metidas nun caixón e ninguén se acorta delas. O plan de Paz Andrade que pretende incorporar o portugués no sistema educativo como unha riqueza para a sociedade galega que poida desenvolverse cara ao futuro. Unha sociedade do século XXI,
onde os mozos e as mozas, as novas xeracións, por tanto, teñen como lingua propia o galego, que lles dá identidade, que lle dá marca aos seus produtos de calidade, porque logo temos que facer os produtos de calidade, temos que facer un bo cinema, temos que facer unha boa literatura, temos que facer unha boa artes plásticas, temos que facer un bo viño, temos que facer un tratamento turístico axeitado, temos que cuidar o medio ambiente para que realmente o país sexa un país atractivo e habitable. É dicir, ese é o que eu chamo o bo produto. Pero ese bo produto no mercado, e estou falando en termos de mercado, en termos de economía, ese bo produto necesita unha marca de identidade. Esa marca de identidade é a lingua, na que nos socializamos e na que nos recoñecemos. Pero se ao lado deso, pos o portugués como lingua irmá, como lingua que nos alimenta, ademais, incluso no léxico, na construcción do sempre que podemos, se non violentamos a lingua. Nós non decimos greve, decimos unha folga, non decimos un omelete, decimos unha tortilla. Sempre que podemos, imos ao portugués para enriquecer ao galego, sobre todo nos ámbitos da tecnoloxía e nos ámbitos dos avances necesarios do léxico. E logo temos o castelán non como un enemigo, sino como unha lingua irmá e veciña tamén. Se a eso lle sumamos o inglés, que é o que eu chamo a lingua autoestrada, que nos permite, uns chapurreando mellor e outros peor no mundo, e a linguaxe das novas tecnoloxías, temos que recoñecer que ese rapaz e esa rapaza ten unha posición xeoestratéxica extraordinaria no mundo en que vivimos, porque a lingua galega é unha lingua, e isto é algo que non debemos esquecer, é unha lingua do primeiro mundo. Que necesitamos para a cultura galega? Pois, seguramente, e este é outro capítulo, unha política de proxección exterior que nos faga presentes e competitivos nos ámbitos onde se están discutindo nos mercados internacionais da cultura. Falo dos festivais de cinema, nos festivais do libro, nos festivais das artes plásticas e das artes escénicas. Aí, para que ese produto se poida vender. E temos que ver a lingua tamén como un produto que enriquece a capacidade competitiva da nosa sociedade. A Academia nace cun compromiso de defensa e de uso do idioma e despois, claro, o gran esforzo que se fixo nos últimos anos foi intentar, por unha banda, estudiar a realidade, que as forzas que temos e cos recursos que temos, que non son moitos comparado con outras academias e mesmo con outras institucións, pero estudar a realidade para falar de feitos e con datos, non para falar de ideoloxía e de planteamentos idealistas, e despois para facer propostas moi concretas de uso, e logo, nos últimos tempos, tivemos unha atención especial pola comunicación, porque eu, se acada tamén por formación profesional como comunicador, como xornalista, pero eu creo que a comunicación é o factor básico que construye as sociedades. Antes, a comunicación era unha relación casi familiar, na casa ou na aldea. Bueno, eso xa non é así. E na globalización nós temos que contemplar todo o que son as novas tecnoloxías, as redes sociais, todo ese universo dos novos creadores e as novas creadoras. Esos son os onde eu creo que a Academia pode empuxar, sabendo que a Academia non é unha productora cinematográfica, nin é unha editora. A Academia é unha academia, pero ten que axudar a crear estados de opinión para avanzar nesta dirección das que falaba eu antes.